Unha mirada de antaño achega a Noia, unha completa mostra con medio cento de imaxes entre as que se atopan 13 da Vila. A exposición vai se inaugurar o 1 de febreiro. Poderase visitar ata o 3 de marzo na sala Francisco Creo da Sociedade Liceo. As instalacións da Sociedade Liceo de Noia acolleron esta mañá a sinatura do convenio de colaboración entre o Concello de Noia, Fundación Galicia Obra Social, a Banca, Corporación Bancaria e Sociedade Liceo de Noia para o achegamento á Vila Noiesa da exposición Unha mirada de antano, fotografías de Ruth María Anderson en Galicia. Unha firma realizada polo alcalde de Noia, Santiago Freire, a coordinadora de Cultura da Fundación Galicia Obra Social, María Teresa Cores, o director da Banda Institucional da Coruña de A Banca, José Manuel Vilariño, e o presidente da Sociedade Liceo de Noia, Óscar Prego. A exposición poderase ver na sala Francisco Creo do Liceo entre os días 1 de febreiro e 3 de marzo. Estará aberto ao público o xeral de luns a venres de 9 a 11, sábados e domingos e festivos de 10 a 12 da noite. A súa intervención, o alcalde de Noia agradeceu ás distintas entidades implicadas a posibilidade de traer á vila esta exposición fotográfica. Creo que é fundamental destacar que unha exposición destas características de unha fotógrafa americana que foi pioneira á hora de valorar e de percibir e de digamos, plasmar a súa cámara determinadas vivencias, determinados paisaxes, determinadas costumes dos nosos povos que fixon un percorrido por todo Galicia e que, como ben decía María Teresa, no caso concreto de Noia, pois hai máis de unha dúcia de fotografías que ilustran esa representatividade da nosa localidade. Esta que encabeza a presentación pois é nun entorno que aínda que está transformado e mellorado recientemente, tamén gracias á acción da Concelleira de Parques e Xardín e Concelleira de Facenda, pois que representa e simboliza un dos lugares de interese, un dos lugares de concentración de veciños, o entorno da Igrexa de San Francisco, da Praza da... O presidente do Liceo de Noia tamén agradeceu esta oportunidade única de acoller unha exposición fotográfica de gran importancia a nivel fotográfico. A Sociedade de Liceo vai ter o privilexio e a honra de acoller no seu seno pois unha exposición, consideramos, fotográfica das máis importantes a nivel galego, eu diría máis, pero para os galegos ten moito valor, moito significado, porque podemos ver e coñecer de primeira man, pois, gracias a esta exposición, como eran os modos de vida de fai casi 100 anos e valorar o traballo dunha muller pioneira que fixo unha viaxe alá por principios do século XX desde Estados Unidos a Galicia para refletir e para recoller os modos de vida dos nosos antepasados. Dende a banca, o coordinador institucional destacou a importancia de promover o traballo de proximidade coa actividade social e cultural nas vilas. Precisamente por este motivo se desenvolven iniciativas como esta exposición itinerante que chega ao Liceo Noies logo de percorrer outros puntos da xeografía galega. Buenos días por parte de a banca, a verdad que moi contentos tamén, ¿no? Como sabedes, a banca é o patrono único patrono da Fundación, é por onde canalizamos toda a nosa obra social, a parte máis importante, sobre todo a parte cultural. En ese sentido, bueno, pues, a verdade é que cando se dá a circunstancia de que nun sitio demandan dunha forma tan intensa, ¿no? Como neste caso, pues, por parte do Liceo e por parte do Concello tamén, pues, a presencia dunha exposición, e nós temos un interés claro por levada tamén, a verdade é que, bueno, pues, danse todos os ingredientes para que sea un éxito, ¿no? A coordinadora de Cultura da Fundación Galicia Obra Social lembrou que o propio día da inauguración da mostra, o 1 de febreiro ás 8:30, se ofrecerá unha visita guiada a todas as persoas que asistan ao acto. Ya hai unha importante representación tamén de Noia, podemos ver fotografías, creo que algo máis dunha dúcia de fotografías de escenas, de xentes, de situacións de Noia daqueles principios do século XX. É dicir tamén que para a Fundación pois é tremendamente satisfactorio poder achegar este tipo de proxectos gracias á colaboración entre diferentes entidades. A suma de forzas sempre dá mellores resultados. A exposición Unha mirada de antano, fotografías de Ruth Matilda Anderson en Galicia ofrece un percorrido polas 4 provincias, baixo a mirada da fotógrafa.
Esta colección é resultado das dúas viaxes que realizou a Galicia entre os anos 1924 e 1926. Nas súas instantáneas buscou reflexar os costumes do povo galego a través das súas xentes. No caso concreto de Noia, a mostra conta cunha ampla representación. A colección que se amosará entre 1 de febreiro e 3 de marzo na Sala Francisco Creo da Sociedade Liceo está composta por alrededor de medio cento de fotografías das 4 provincias de Galicia.